o teu proxecto cerebro, non si? Pois non vos fiedes das apariencias. Ainda que esta parase da ría de Vigo é vos tan fermosa, a vos aquí con esta crise a xente non vos está para lelas. E non buscan un lugar para gozar de intimidade que ofrecemos, senón que prefiren aforrar cartos e así poder ir de festeiras. Vaya, pois non sabes canto sinto. Aquí tens a tua vendedora de bestsellers de cociña. Caramba, Pécora, a xente quere aprender a cociñar e con todos os programas televisivos de alta cociña e demais non me faltan lectores. Parabéns, Carmina, non sabes canto me alegra. E a ver se topas un home xa, que se che está a pasar o risotto. Pero que digo o único que dicir, ti a supermuller divorciada. A millonaria que se ceibou 3 veces tras careas que separaban da súa fortuna. Que eras dicir? Casaches 3 veces. Non aprendiches a lección co primeiro. Nin co segundo, nin co terceiro. Digamos, eu teño unhas necesidades cambiantes para que non souben atopar a un axeitado.